Eu son Baruch de Vilalba, toda a vida falei galego porque o falaron sempre meus pais e meus avós sempre falaron galego. Pero o que pasa en Vilalba, e como pasa tamén en outras vilas de Galiza, é que en Vilalba a xente que é propiamente da vila fala principalmente castelán, e despois os que somos así máis suburbanos ou rurales, podemos decir, falamos máis ben o galego. Pero bueno, últimamente esta tendencia está se revertindo porque hai moita xente tamén que está empezando a falar galego. Por exemplo, en Vilalba estou notando que hai moita xente que empeza a falar galego, pero tamén está revertindo en min porque fai a lo mellor 2 meses, 3 meses, teño unha moza que viveu toda a vida en Extremadura. Entonces, cando falo con ela, procuro falar en castelán, introducindo algo en galego, pero bueno, sempre teño que entender o castelán porque hai cousas que non entende, pero bueno, pouco a pouco vamos introducindo así a lingua. E nada máis, e se quere falar alguén máis, eu falo. Bueno, eu son Marta Noal e vivo na Pobra do Caramiñal, toda a vida falín gallego, e nada, fai o ano pasado, cando cheguín á facultá, tuve certos resquemores cos meus compañeiros porque Marta Noal era que falaba mal, porque terminaba os verbos en in, e inventaba palabras, e decía esas cousas, pero bueno, a min gústame, agora nas clases estamos vendo que é por metafonía, e que pasa porque pasa, e que non estaba equivocada. Bueno, nada, e no fondo estou contenta de saber que non é nada raro falar así, e que hai moita xente que o fai. Eu falo. Bueno, chamame Maica Mouzo, son de Camariñas. Bueno, en realidad dun pueblo que hai cerca de Camariñas, que se chama Arou, moi bonito. E bueno, a situación da alá é un pouco rara, porque alá somos moi especiales todos. Aquí, chegas, dice que alá, o sea, alá vamos, e ve unha persona falando gallego, ou, perdón, castellano, e vela raro. Diste, ui, este é pijo. Sí, eso que se pensa. Entonces, mírase mal. Entonces, pouco a pouco, esa persona vai se adaptando. É o proceso que, o sea, o que pasa todo o contrario aquí. E a xente, claro, iso parece moi raro. Nada, iso que pasa lá. Aquí nada, pasa o contrario, que a xente adáptase a falar o castelán, como todos falan castelán, a xente fala castelán, todos son criados no idioma castelán. Iso que pasa. No, nunca. No, porque me gusta moito o meu idioma, o sea, o meu dialecto máis ben, o gallego tamén está ben, pero bueno. Non, é o idioma que me enseñaron meus pais e eso non se cambia nunca, queda moi dentro. Ti falas? Eu falo. Ola, pois eu son Estela, son de Pontevedra, aínda que eu son de Campo Lameiro, é dicir, dunha pequena aldeiña. Eu levo falando galego desde pequena, aprendín o castelán no colexio. Se me preguntan que falo, pois non sabría que dicir, é dicir, falo galego, pero todos os meus amigos falan castelán, polo tanto, o castelán tamén está presente, pero eu por min sola penso en galego, cando escribo calquer cousa fago en galego e non sei, si, falo galego. Eu falo. Chámome Aida, son de Santiago, levo falando castelán pois dende que nacín porque criáronme en castelán. Cando teño que falar galego, falo galego sen ningún problema. Se alguén lle molesta que non lle conteste en galego, obviamente contesto en galego e falo en galego. E nada, teño amigos galego falantes e amigos castelán falantes, a maior parte deles castelán falantes. E nada, eu falo. Chámome Verónica, son de Meirás, dun pequeno pobo da Coruña, criei-me ata os 3 anos en galego e despois chegaron os meus pais e comenzaron a falarme en castelán e agora falo maioritariamente en castelán. En segundo de bacharelato quixen cambiar a galego, estuve 2 meses falando únicamente en galego, pero volvín ao castelán, non son capaz. A ver se atopo algún mozo galego falante que me faga volver outra vez ao galego. E nada, eu falo. Busco mozo galego falante. No, sí, o sea, se un tío me entra falando galego, gana un punto. Sí, a min sí. Bueno, chamame Miguel, son da Coruña,
e eu hoxe en día xa podo dicir, orgulloso, que xa formo parte do bando dos neofalantes, non? Eu medrei, bueno, ali en Coruña, como lle pasa a meirande parte da xente, é prácticamente imposible medrar falando en galego, non? Socialmente, o idioma que se emprega maioritariamente é o castelán. Pero, bueno, co tempo, pois, fun tomando conciencia de que o galego é a nosa lingua, de que hai que protexelo, e a pesar de que non estaba completamente normalizado, eu cheguei a situacións contradictorias na escola de defender falar o galego e defender a cultura galega en castelán, non? E, bueno, claro, é un momento no que, por así dicilo, polo entorno social no que medraches, non? Polas compañías tamén que tes, pois eche un pouco complicado cambiar, e sintes o tema de se cambio vanse rir de min, dá un pouco... é complicado. Pero, bueno, cando chegas a Santiago, cheguei a Santiago e xa chegas a un entorno no que o galego se emprega e no que dis, hai que madurar, hai que dar o paso, xa sexa por madurez ou polo que sexa, e atréveste, e eu o fixen, e, bueno, a pesar de que a xente se ri de min polo acento de Coruño que teñe, e porque así é algo impactante e chocante, agora que se dá o paso, xa se sinte moito mellor con un mesmo, e nada, todo ben, todo ben. Eu falo. Bueno, eu son Iris, son de Vigo. Bueno, eu podería así dicir que son neofalante. Eu, dende pequena, falei en castelán, pero, bueno, cos meus avós e meu pai sempre falei galego. Bueno, miña nai non é daqui, entonces tampouco se pode exixir moito. Bueno, dende finais de segundo bacharelato ou así, pois decidín cambiar a galego completamente. Non teño fallo en falar en castelán, pero vamos, que o meu idioma é o galego. Bueno, chegar a Compostela, pois sempre te favorece para falalo porque te sintes máis cómodo, porque como todo o mundo aquí fala galego, bueno, todo o mundo, moita xente fala galego, pois é máis cómodo. En cambio, en Vigo, pois sí que te atopas moitas veces que te digan, pero ti eres de Vigo, Vigo? Eu, sí, son de Vigo. Pero de Vigo centro? Claro, pois claro, todo o mundo pensa que eres de fora, o sea, que eres de pobo, aldea, ou iso, ou senón, pois que eres do bloque. Eso é o que é. Iso, bueno, eu falo. Eu son Dani, son de Arteixo, do Alto de Arteixo, porque non é igual. A min criáronme en castelán, aínda que meus pais son galegofalantes, pero a miña irmá falábanos en castelán. Na escola, igual, eran todas as clases en castelán, ata bacharelato, que coñecían un profesor de galego, Enrique Rabuñal, que cambioume, e a partir de segundo bacharelato empecé a falar en galego cando podía. Os de Coruña sábeno, falar galego na Coruña falas ti solo prácticamente. Acabas por inercia acabando falando castelán. Eu falo. Bueno, vou coller, non. Bueno, son David, son de Cerceda, son galego falante desde sempre, bueno, porque me enseñaron o galego na casa, e, bueno, nun primeiro momento era galego falante por inercia, non? Despois, o mellor, cando cheguei ao instituto, alrededor de terceiro, cuarto de eso, ademais de ser galego falante por inercia, pois sí que collín un pouco conciencia e dime conta de que era o idioma do meu povo, bueno, estes motivos que todo o mundo conoce, non? Cando estaba no instituto, pois non entendía como moita xente podía defender unha cultura unha cultura galega en castelán. Vin tamén que o mellor moita desa xente cambiaba de idioma, eran os neofalantes. E ben, nese momento non era que os criticaba, era que me chocaba esa postura. E ao chegar a Compostela vin que moita xente coa que me relacionaba, que estudaba comigo, era neofalante. Non é que os odie nin nada, non teño nada contra os neofalantes, quero declararlo desde aquí, non teño nada contra vos, os neofalantes, nin nada, simplemente que me choca. E, bueno, ahora un pouco unha anécdota do noso grupo é que alrededor da metade son neofalantes e outra metade falamos galego de sempre. Así que decidimos formar un grupo, xa que eles teñen un nome propio, son neofalantes, bueno, eles teñen un nome propio que son neofalantes e nós non nos gustaba chamarnos galegofalantes de toda a vida, así que decidimos que somos os paleofalantes. E nada, ahora sempre hai esa dicotomía entre paleofalantes e neofalantes, sempre nos andamos picando, pero creo que é un pique sano, e que en realidade que queremos moito os neofalantes e que os apoiamos e que cando teñen unha dúbida, pois nos decimos, non, dice así, se
se coloca mal un pronome, pois nós correxímonos. Así que quero desde aquí facer un facer un chamamento desde unha postura paleofalante cara aos neofalantes a que poden atopar en nós un apoio onde sexa. Cando precise. Eu falo, e son paleofalante. Son Raquel, son de Trazo, e a miña historia non ten nada de particular. Eu falei galego desde pequena, enseñaronme na casa, enseñaronme na escola, e cando viña á cidade, pois tamén falaba galego. E agora, pois, tamén me sinto cómoda, porque no meu grupo de amigos daqui da facultade, pois, falamos casi todos en galego. A verdade é que no meu ámbito, pois, relacionámonos así bastante, casi todos en galego. Pero moitas veces sí que choca a miña forma de falar. A geada, eso... hai a xente que non lle gusta moito, pero nunca tiven ningún tipo de problema. E non teño nada en contra dos neofalantes tampouco. E nada, eu falo.